máis necesitamos uns de outros. Porque ti, ao mellor, os non necesitas, pero mañán podes necesitalo. Somos, a ver, como unha familia que este ben unida. Practico percebe, vamos a illa, a onza e a udra. Teño 5 fillos e 3 dedícanse ao percebe. Vas na lancha, chegas ás pedras do mar, coa raspa, pois vas escollendo o millor para vender e despois o outro, máis pequeno, pois que máis ou menos xa quedan nas pedras porque xa non sirve. E a lancha de vigilancia pesa cho percebe e despois hasta chegar a lonja. Prepáralo hasta a hora da venda. O produto de Galicia, a comparación dos outros, é o máis sabroso, máis mellor. Miras aos teus fillos que están a arriesgar a vida, é durísimo. Si teres un fillo, miras que está en peligro, sínteste mal, verdad? Pois eu a veces xa teño que marcharme por outro lado para non miralos, porque é moi duro, a verdad. Estou con miñas amigas e todo e dime, Mari, que duro, que tal, pero o meu traballo non cambia por nada, a verdad.